está moito... eles veñen dunha época que estaba moi mal expresar os sentimientos, expresar opinións, por eso agora que está moito mellor visto e máis normalizado expresar os sentimientos de cada un e as opinións e todo o que un pensa, pois xa non denomina así. La verdad es que como poder podemos, lo que no tenemos es las mismas oportunidades, porque siempre se nos ponen más escollos en el camino por el simple hecho de ser mujer. Ahí está. Sí, las trabas. Sí. Muy mal. Sí. Que entonces operamos o que sabemos operar. Podríamos volver atrás sabiendo que sacamos ahora. Eu non me hubiera casado tan noviña como me casei. Si fuera hoxe, bueno, estoy tonta. Tamén non o deberíamos, Hombre, claro que sí, pero... Era outras cousas, pero tamén podía facer algo. Eu me parece que a vida que deu un salto que deixou algo no medio. Deu un salto e deixou moitas cousas no medio. Unhas pa ben, pero outras pa mal. Eles agora podeno facer, pois que disfruten. Eu penso que sí, non. Eu sí. Eu penso que sí. No, eu penso que non. No, Penso que sí. a media naranja forjala ti día a día. Pois eso, que é o amor? Dar e recibir, dar e recibir. Se das e non recibes, a media naranja non existe. Ou se che dan moito, pero tú non eres capaz de dar, é iso, respeto, confianza, que son un montón de cousas que non, o amor, se dices amor, é a min unha palabra así como que non existe. O amor son moitas máis cousas. A convivencia, dar e recibir cariño, respeto. Entonces aí podes dicir, aí nesa parexa hai amor, pero se non, que é amor? De dar unha persona que é similar a ti. Para min sería media naranja. Pero como eso non vas a andar buscando nin sabendo como é, si tes a suerte de encontrala, bien. Pero vamos, eu penso que a media naranja sería iso. Unha persona que ten uns afines contigo, que sin buscarlos apareceu, é que te levan máis ou menos. Eso sería media naranja para mí. Sí, ahora dicen generación de cristal, chámonos así ahora os que vimos, pero eu creo que somos máis sensibles, normalizamos un pouco máis as cousas e pómonos un pouco máis na pel das cousas que decimos e do que sentimos. Yo soy mi naranja completa. Os celos só proban a tua inseguridade. Eu quero ser libre. Eu son a miña propia dona. Renunciar á miña privacidade non é proba de amor.